As miñas primeiras lembranzas do Breo son cando eu tiña 7 anos, na tempada 92-93, precisamente na primeira tempada do Pazos Deportes de Lugo, naquela etapa do Breogán en ACB ata o 1995, a primeira tempada e única de Velimir Perasovic aquí, e precisamente a tempada na que estivo uns meses Luis Casimiro como adestrador axudante en prácticas, aínda que oficialmente segundo adestrador do Breogán con Ricardo Evia. As miñas primeiras lembranzas son xa no Pazo, polo tanto non vivín o municipal co Breo, si co Ensino, co MB e co fútbol sala. Mellor lembranzas son moitas, sempre digo que o noso particular Teatro dos Soños, o Pazos Deportes, creo que gran parte das miñas mellores lembranzas na miña vida son aquí no Pazos Deportes, pero quizáis das mellores son aquela primavera do 2000, na que aquel Breogán con Paco García, con Anthony Bonner, con Devin Davis, pois gañaba a maioría dos partidos en ACB, seguramente sexa das mellores lembranzas, así a todo hai moitas, lóxicamente, ao longo dos anos. Eu creo que non é ningún partido en concreto, máis ben son eses veráns ás veces interminables, cando o Breogán tiña certos problemas económicos, que estaba sempre aí a última hora para inscribirse incluso en Levouro, ou mesmamente o agosto de 2016, que un luns había unha asamblea de accionistas e estaba en risco o futuro do Breogán. Unha parte imprescindible da miña vida, un sentimento, un equipo que sinto moi adentro, non se pode entender a vida de Millán Gómez sen o Breogán. Pois manter unha liña continuista co respecto actual, un Breogán que sobreviva a nivel social e económico ao longo dos anos, non teño ningún tipo de dúbida, que se hai 3 euros, pois que o equipo o club non gaste 4, que mellor que gaste 2 e non 3, un Breogán pois cada vez máis asentado e consolidado na CB, partindo da base de que non hai equipos consolidados, que teste que xogar a permanencia todos os anos, un Breogán que medre socialmente, nun Pazo pois seguramente mellorado, reformado e ampliado, e un Breogán pois que continúe con este nivel de profesionalización, e tamén un Breogán, a min personalmente gustaríame que un Breogán con canteira, porque pareceme algo imprescindible a medio prazo.